A Pobra coñeceu de primeira man a historia de Cando o mundo é azul, obra de Óscar Reboiras e gañadora da última edición do premio Carlos Mosteiro. Esta mañá, o auditorio da Biblioteca Victorino García Martí Pobrense abriu as súas portas para acoller a presentación de Cando o mundo é azul, recente gañador do 7º Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro e obra de Óscar Reboiras. Neste acto houbo invitados especiais, alumnos e alumnas de Educación Infantil da Pobra. Conta unha historia, eu creo que moi bonita, que tamén vos vai enseñar adaptada ás vosas edades e son temáticas, a verdade, que bastante necesarias, sobre todo para vos, para que vos informedes e para que sepades pois un pouco o que pasa na nosa sociedade, non? Entonces, nada, ídelo a levar de regalo, como xa sabedes. E fixo fincapé da importancia de ler un pouco cada día. A presidenta de Barbantia, María Jesús Blanco, felicitou a Óscar Reboiras pola súa historia e destacou o labor que desenvolveu o xurado nesta nova edición do premio, ademais do apoio do Concello e Editorial Galaxia. E recordou o motivo de realizar este premio Carlos Mosteiro. En honor a un escritor pobrense da adopción, que seguro que lestedes algunha cousiña del, e se non a lestedes, pois eu vos recomendo que a leades, que é Carlos Mosteiro, que ten pois obras como Unha bruxa ben rara, Instrucións para querer a Irene, ou Ese unicornio rosa, que reflexa moi ben a fala da xente noviña, dos nenos e nenas daqui, da contorna da Pobra do Caramiñal. E bueno, pois, reiterar os agradecementos tanto á Galaxia como ao Concello da Pobra, porque esta edición, xa vamos pola 7ª edición do Premio Carlos Mosteiro, no outono convocaremos a 8ª edición e bueno, eu creo que isto é unha maravilla e unha ledicia para todos. E nada máis, seguro que vos vai gustar moitísimo, A Editorial Galaxia deu a forma en formato físico a este libro, Cando o mundo é azul, nunha nova colaboración neste premio Carlos Mosteiro. O libro había moitos orixinais presentados, pero dende o comezo todos os membros do xurado nos decantamos por este texto porque, en fin, é unha historia fermosísima, moi sensible, que conta a relación da amizade entre un neno que se chama Nuno e que un día descubre, e aparece por casa un señor maior e descubre que ten un avó, ao que el non coñecía, e o libro relata pois a relación que se entabla con eles e a relación de amizade. O libro, ademais, fixo unhas ilustracións extraordinarias, unha ilustradora moi noviña, é o primeiro traballo que fai editorial, que se chama Carolina Niquel, e como di o título de Cando o mundo é azul, evidentemente o libro é moi azul. Agardo que disfrutedes del. E sobre a historia que garda Cando o mundo é azul, afondou o seu autor, Óscar Reboiras. Fala de Nuno, vale? Nuno é un neno de 8 anos, é un neno moi especial, é un neno ao que lle custa relacionarse con outros rapaces e rapazas, pero que ten un talento, un don maravilloso que é o don de pintar. Nuno debuxa un montón de cousas todos os días. Está todos os días a pintar, pero cunha particularidade, que pinta todo de azul. Nuno ve o mundo de cor azul. Xa que é a súa forma de ver o mundo, e descobre que ten un avó e que vivirá con eles, pasando a ser 3 na casa. O primeiro que pensa Nuno é que a ver se el vai ter que coidar do avó, porque os avós xa sabe que son persoas maiores. Entón dille, teño que coidar do avó? E dille, non te preocupes. Entón Nuno queda un pouco máis tranquilo. O avó foi mariñeiro, aquí sabemos moito de mar. O avó non pescaba na Ría da Arousa, o avó pescaba moi lonxe, pescaba tan lonxe que o seu avó pasaba pouco tempo na casa. O autor de Cando o mundo é azul afirmou que hoxe foi un día moi especial para el e tamén sinalou que a xente nova ten unha gran responsabilidade. De imaxinar, de soñar e de xogar cada día. E, sobre todo, tedes unha responsabilidade moito máis difícil, que é a responsabilidade de arrastrarnos aos adultos con vós. Cada vez que os nenos nos obrigades a nós, os maiores, a ler polas noites, que nos levades a unha biblioteca,
a un contacontos, a unha obra de teatro, que nos facedes partícipes dos xogos que inventades, cada vez que tramades unha aventura da que nós formamos parte, pois estades conseguindo unha cosa moi importante, é que os adultos sexamos mellores persoas. O alumnado de Infantil da Pobra coñecerá a historia recollida en Cando o mundo é azul, mentres xa se prepara unha nova edición do Carlos Mosteiro.